Imos con a información deportiva. A Escola de Fútbol Municipal Concello de Boiro deu esta fin de semana un paso decisivo cara á permanencia. As boirenses impuxáronse por 3-2 ao do Maio nun encontro intenso disputado en Vista Alegre. O equipo dirixido por Miguel Ángel Ramos saiu dominador dende o primeiro minuto. A pesar de ter que reclamar un gol fantasma nos compases iniciais, a insistencia tivo premio e Gabriela foi quen abriu o marcador no minuto 19. Esta liña seguiu na Carla, quen ampliou a vantaxe para o cadro boirense no minuto 28. Xa na segunda metade, as barbanzas non se daban por satisfeitas e seguiron buscando máis tantos. Antía fixo o terceiro no minuto 49, deixando así o partido moi encarrilado. Con todo, os últimos 20 minutos complicáronse. O conxunto visitante, chegado dende Moaña, recortou distancias con 2 goles en pouco tempo e puxo tensión ata o asubío final. Por sorte para as boirenses non houbo tempo para máis e os 3 puntos quedaron en Vista Alegre. Con esta vitoria, a Escola de Fútbol Municipal Concello de Boiro suma 12 dos últimos 15 puntos en xogo e encaran con optimismo a recta final da tempada nun 7º lugar na clasificación xeral con 22 puntos. O seguinte encontro está programado para o 8 de marzo e disputarano como visitantes contra o Val.